fiscal sobre o imposto sobre bens inmobles e en contra sobre a de vehículos de tracción mecánica, porque chegamos á conclusión de que era mellor a que aprobar o Partido Popular hai escasamente uns meses. Este é o resultado final de tanto debate, de tantas xuntanzas e de tantos encontros. Coincido con Rubén, primeiro en dúas cuestións. Unha, que existiu diálogo permanentemente, que nego diálogo que verdadeiramente está negando unha evidencia, hubo un esforzo, pero coincido tamén nunha cuestión que se evidencia aquí, que é como se establecen os mecanismos de consenso. Os mecanismos de consenso, eu son dos que pensan que se establece facendo concesións por todas as partes. En este caso quedou evidenciado que non existía ningún interese en que existira ningún lugar de encontro. Hasta hai un recoñecemento por parte do Partido Popular que Compostela Aberta estaría disposto a aceptar o tipo do 0,54. Por lo tanto, eu non sei o que é moi fácil, Agustín Hernández, sei o que é moi irresponsable. E o que os aconteceu neste pleno é terriblemente irresponsable. E miro para ti porque fuches, e para o grupo, os únicos que cambiaste esa posición de todas estas semanas explicitada públicamente ao longo do fin de semana. As cuestións do resto dos grupos estaban, eu creo que claramente marcadas desde o principio. E había unha posición do Partido Popular e do BNG por manter o tipo do 0,54 e había unha posición do Partido Socialista de baixar o 0,51. E había unha proposta de Compostela Aberta duramente atacada, que nos entendemos redistributiva, de que pagar máis os que máis teñen e de argumentar as exencións e bonificacións pos que menos teñen. O que se chama como progresividade fiscal, o que se entende como políticas de esquerdas na fiscalidade. No único lugar onde podemos facer por progresividade fiscal nos impostos municipais, no único lugar, que era a cuestión do IBI, no patrimonio. E aí eu creo que as cuestións estaban marcadas. E o que pasa en este fin de semana é un cambio de posición sorprendente, máis alá das posicións de parte e das conversas tidas entre todos, para apoiar unha proposta que nós entendíamos desde o principio como responsable que era do Partido Socialista, que era baixar o IBI ao 0,51. E verdadeiramente esa proposición do Partido Socialista non se entendía máis irresponsable porque nunca fixeron dende posicións de goberno, nunca dende posicións de goberno a fixeron, nunca defenderon, porque entendemos que na baixada non podemos falar de progresividade, porque entendemos que esa era unha emenda a totalidade, incluso a política fiscal do PP, que iba máis alá das posicións do Partido Popular, e o que pasou neste fin de semana é unha emenda do Partido Popular a súa propia posición para que non lle pase pola dereita en política fiscal o Partido Socialista. E iso que temos hoxe a día de hoxe, aquí. E entón, eu creo que xa se escribiu todo o que había que escribir sobre a posición de Compostela Aberta. Xa salvaron vostedes verdadeiramente na apocalipse a cidade, pero salvaronno cunha posición de irresponsabilidade. Según datos rápidos de tesorería, a proposta que imos a someter a votación de IBI supón 2.700.000 euros menos de ingresos do que supuxeron os ingresos que vostedes tiveron no último tramo de legislatura. 2.700.000 euros de ingresos menos. E ese é o lugar de chegada. E para este lugar de chegada non facía falta tanta caminhada, nin tanto esforzo. Nin tiñan vostedes porque someter a linchamento público as posicións do grupo de goberno, nin vir a salvar a humanidade. Porque, ao final, nós non interpretamos as cuestións en clave partidaria, de derrotas partidarias. Isto non é unha derrota de Compostela Aberta. Isto é unha derrota do conxunto do Concello que vai ter menos recursos. E o que resulta sorprendente que vostedes deixen sin recursos a acción de goberno de 2.700.000 euros menos e que por riba nos digan de onde podemos sacalos. Cortan a auga, cortan a luz, evitan recursos para facer políticas alternativas, pero ainda nos din, oye, mira, hai un regato alá fora do asedio, onde poden ir a buscar auga que seguro que recuperan esta nosa decisión. Eu creo que aquí todos nos temos que corresponsabilizar, ¿no? E creo que aquí todos, ao final, si respetamos quen ten a responsabilidade de acción de goberno, canto menos, non nos digan despois de non ir só a unha posición de fixar os tipos, senón de baixalos, a decirnos como vamos a buscar os recursos ou incluso falar que a nosa acción de goberno vai a permitir iso. A nosa acción de baixar o que foron estruturas paralelas, de rebaixar nos soldos, de rebaixar eventuais, o sea, por riba, imputan as súas decisións das nosas decisións. Eu creo que o que hoxe se vai a votar é claramente responsable. Marca unha foto fixe, marca un antes e un despois. E vai a condicionar o resto da legislatura e tamén a tramitación orzamentaria. Pois xa lles adianto que aquí non hai vontade de tramitación orzamentaria. E que entón habrá que definir que vai facer o conxunto da corporación. Se queren gobernar vostedes, gobernen vostedes. Democráticamente poden, pero fágano. E quedará claro na posición dos orzamentos, porque evidentemente nós en esta situación non chegamos para fraude de lei, chegamos aquí para beneficiar os orzamentos e seguramente unha cuestión de confianza, porque o que vostedes están facendo aquí é unha moción de censura encuberta pola vía fiscal. Pola vía fiscal. E non están gobernando.
e se van a quedar moi tranquilos na súa casa, pero non nos vamos a quedar moi apurados cando teñamos que tomar as decisións de onde recortamos destos cargos que van a quedar sin ingresar. Esa vai ser a responsabilidade do día seguinte. Por lo tanto, nós, para tanta historia, evidentemente non teremos dado e preferimos quedarnos cas súas propostas de fiscalidade, as propostas do Partido Popular. Mire como acabou o contra. Imos a votar en contra, evidentemente, do IBI e a declaración mecánica.